Son Asaf Benyamini e teño 53 anos. Son unha persoa con discapacidade residente en Xerusalén, no Estado de Israel. Hoxe é xoves, 8 de xaneiro de 2026, e escribo estas palabras cunha profunda desesperación. Esta non é unha mensaxe calquera, é un clamor, unha súplica urxente. É un intento de dar voz ás miñas loitas diarias, que se fan cada vez máis insoportables. A miña vida, e a de moitos como a min, está marcada por unha realidade cruel. O problema central é que as autoridades en Israel néganse a permitirnos unha existencia mínima e digna. Esta é unha verdade dolorosa que enfrontamos cada día. Non é só unha neglixencia, é unha negativa activa a recoñecer a nosa humanidade. Esta situación afecta non só ás persoas con discapacidade, senón tamén a moitos individuos sen fogar. Somos os máis vulnerables, os que o sistema debería protexer, pero que en cambio ignora. A nosa realidade diaria é difícil, constante, moitas veces, simplemente insoportable. Vivimos nun sistema que fracasou estrepitosamente. Fracasou en protexer aos seus cidadáns máis vulnerables, deixándonos á deriva. Esta neglixencia sistémica é a raíz do noso sufrimento. A miña saúde está a deteriorarse rapidamente. Cada día que pasa, sinto como o meu corpo e a miña mente se esgota. Esta situación agrava todas as outras dificultades que enfronto. Con esta deterioración, a carga financeira asociada á miña condición aumenta sen cesar. Os custos son abafadores e imposibles de cubrir. É unha espiral descendente da que non vexo saída. Os tratamentos médicos son caros e esenciais para a miña supervivencia. Cada visita, cada procedemento, engade unha presión insoportable. Non podo permitirme o luxo de non recibilos. As medicacións son outro gasto constante vital. Sen elas, a miña calidade de vida e a miña saúde empeoran drasticamente. Son un custo fixo que me afoga. As probas médicas necesarias para monitorizar a miña condición tamén teñen un prezo elevado. Son cruciais para entender o que me pasa, pero cada unha delas é un golpe á miña xa minguada economía. Ademais, necesito axudas técnicas específicas para poder funcionar no día a día. Estas ferramentas son indispensables para a miña autonomía, pero o seu custo é prohibitivo. Sen elas, a miña independencia é case nula. Os servizos de apoio tamén son fundamentais para min. Necesito asistencia para tarefas básicas, pero estes servizos teñen un custo que non podo asumir. Sinto que estou só nesta loita. A pesar de todo isto, non se me ofrecen solucións razoables para a miña realidade. O sistema non ten respostas, só máis obstáculos. Sinto que estou nun labirinto sen saída. Ao longo dos anos, fixen innumerables chamamentos a todas as fontes posibles. Busquei axuda en cada porta, en cada oficina. A miña voz, con todo, parece non ser escoitada. A resposta a estes chamamentos foi, na maioría das veces, un muro impenetrable de indiferenza. É como falar cunha parede sen que ninguén se preocupe realmente. A frialdade é esmagadora. E o que é peor, ás veces atopeime con malicia ou hostilidade directa. En lugar de axuda, recibín desprezo. É unha crueldade que non merezo. O que pido é sinxelo e profundamente humano. Non busco luxos, só o básico para vivir con dignidade. É unha petición que calquera persoa debería poder facer. Non busco compaixón nin pena. O que necesito é asistencia práctica e tanxible. A compaixón non paga as facturas nin me dá unha vida mellor. A miña necesidade máis urxente é información sobre posibles fontes de axuda. Necesito saber onde podo acudir, quen pode estender unha man. Estou buscando unha luz na escuridade. Busco entidades benéficas que poidan ofrecer apoio. Organismos que realmente se preocupen polos máis necesitados. Espero que existan e que poidan axudarme. Tamén busco asociacións que traballen con persoas na miña situación. Quizáis a través delas poida atopar recursos ou orientación. A unión fai a forza, e eu síntome moi só. E, por suposto, calquera entidade privada que poida queira axudar. A solidariedade individual ou empresarial pode marcar unha diferenza enorme. Cada pequena axuda conta.
A forma de asistencia que busco son subvencións financeiras. Estes fondos permitiríanme ter unha existencia básica, pero con dignidade. É o mínimo que pido para poder sobrevivir. Calquera información, calquera referencia, calquera tipo de asistencia pode cambiar a miña vida para mellor. Un pequeno xesto pode ter un impacto inmenso. Por favor, non me ignoren. A miña esperanza reside en que esta mensaxe chegue a quen poida axudar. Que alguén escoite este clamor e responda. A miña vida depende diso. Non podo seguir así. A carga é demasiado pesada e as miñas forzas están esgotadas. Necesito unha oportunidade para vivir, non só para sobrevivir. Grazas por escoitar a miña historia. Grazas por considerar a miña súplica. A vosa axuda pode ser a miña única esperanza.